As instalacións do Club Náutico de Cabo de Cruz foron o escenario esta mañá da sinatura do acordo de colaboración entre a Axencia de Turismo de Galicia e Portos, que permitirá dar continuidade á promoción do turismo náutico galego de xeito conxunto, como se veu desenvolvendo nos últimos anos, e na que colaboran tamén as principais instalacións náutico-recreativas galegas. Esta situación posibilitará manter a presenza da náutica galega naquelas feiras, salóns e presentacións sectoriais de maior importancia a nivel internacional durante o presente ano 2018. Transmitirlle a todos aqueles que se acheguen ás distintas feiras, workshops ou persoas que se acheguen ata aquí facendo eses viaxes de familiarización, que é coñecer pois toda a oferta que temos en Galicia vinculada á náutica, pois que saiban que este é un destino que lles acolle todos os días do ano e que poden tranquilamente, pois en algunhas rías mellor que noutras, pois navegar ou a práctica de turismo náutico, pero ademais diso, que unha vez que están aquí e os barcos os deixan e durmen, pois tamén coñecen o resto do territorio, que para nós é fundamental. Durante este ano a oferta galega ten especial interese na súa promoción cara á zona sur, especialmente a Portugal, despois de que nos últimos anos se fixera unha proxección máis forte cara a países como Francia, Reino Unido, Alemaña ou Irlanda, entre outros. Levamos xa uns meses e vamos a incidir nos próximos anos na promoción no centro de Europa, mercado alemán basicamente, pero tamén do Báltico e tamén dos países nórdicos, e a promoción hacia Portugal no seu conxunto, non só o norte de Portugal, e tamén con actuacións de cooperación con Andalucía e outras zonas. Isto facemos porque a nós como Galicia, como oferta náutica galega, tendo en conta a situación da comunidade autónoma estratégica desde o punto de vista xeográfico, como lugar de paso de miles e miles de embarcacións, o que nos interesa é tamén proxectarnos hacia o sur. No último ano, o número de embarcacións que se achegou a portos náuticos da comunidade ascendeu aos 9.000 tránsitos, unha cifra que ven a evidenciar o éxito desta iniciativa da promoción conxunta da náutica galega.